Esta noite acompáñanos no plató de informativos de Televisión Xerardo Quintia, el o autor de O Viaxeiro Radical. Xerardo, moi boa noite. Hola, boa noite. Un relato casi poético, dicía eu, unha prosa pois, pues, moi ben hilada, moi fermosa, acorde eh, co tema, co traballo que face o seu protagonista, Man. Todo mundo lle chamaba Man ou Alemán de Camelle. A historia divídela en tres viaxes, pero antes de nada de entrar polo miudo nestas páxinas, Gerardo, me gustaría preguntarse por que lle dedicaches esta, esta obra a man, por que quixeches profundizar un pouco máis na, na súa vida? Bueno, realmente, eu sempre me sentín fascinado pola súa figura, e plantexei moitas veces coñecer unha persoa, interactuar con el, estar en museos, saudalo, que me entregase un dos seus cadernos, como lle entregou a milleiros de, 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 de visitantes. Tive moitas oportunidades de facelo, porque polo meu traballo viese moitas veces a, a Costa da Morte. Mesmo durante o Prestige participei como, como voluntario, foi destinado a Camelle, o sea que estiven, estiven ali ao ladinho. E, sin embargo, nunca lle fixen esa visita. E hasta que un bon día me topei con, bueno, coa noticia, coa nova do seu pasamento na, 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 na xornal, E eu creo que nese preciso momento foi cando xordiu a idea de que, de que, de que lle iba a facer a novela. Tienes como unha tarefa pendente. Si, sí, era unha tarefa pendente, era unha débeda, era esa, esa eso que me quedara de querer coñecerlo e non poder facerlo, pois pues, a que non o fixen desa de maneira, fixen outra vez da historia que lle uh -huh. eh, Comezamos polo principio, como xa doita facer nunha, sí. nunha historia, Xerardo. A historia de Man comeza nunha pequena localidade de preto de Friburgo, en Alemaña, uh -huh. ele é o menor de sete irmán se non me equivoco, e sí. a súa primeira formación non é precisamente a de artista como tal, ainda que sita en relación, sino a de pasteleiro. Si, sí, a de pasteleiro. Esa fue ya su primera profesión que tuvo y creo que era, por la investigación que hicieron, eh, creo que era realmente bo y que eh, recibió varios premios, tanto en, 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 bueno, en Constanza y después trasladóse a una ciudad de Suiza, allí también recibió varios premios y, y creo que era muy original. eh os os traballos que facía. Mhm, uh -huh, varios premios, pois eh de feito pola súa valía, facendo formas co chocolate, uh -huh. e seguramente esa formación sería logo unha boa base para as esculturas que deixou en Camelle. E que moitas das esculturas eh, bueno, por algunha conversa que tiven, eh, parecíanse moito a, a a figuras que fixera cos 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 pastéis, uh -huh. na repostería. O Así sea, eh... que él, de unha maneira esa tiña Certo mundo na, na na en mente. E que pasa despois cando comeza, digamos, a xurdir a pena máis artística eh de Man, cando empeza a viaxar por Europa? Bueno, eu creo que a pena artística que sempre ativo e aseo o, así o na na novela, eu creo que dende dende ben no miño que se sentía atraído polo debuxo e e foi algo que sempre estivo para él o sea, que sempre estivo a él, que sempre estivo aí para él. E o feito de ser pasteleiro, pois pues, da maneira que el lo o, o facía, o enfocaba tamén tiña moita creatividade. E despois, eh, a medida que empezou a viaxar, a medida que empezou a desencellarse da familia, pois pues, eso cada vez foi esa esa chamada cada, cada vez foi máis intensa e e ao final, pois pues, ele en, en plenitude. Uh -huh. eh, Francia, norte de España, recala en Galicia no ano 1962. eu me pregunto, eh Como veu parar a, este rincón da Costa da Morte chamado Camelle? Pois, dentro do punto de vista literario da historia, primeiro, antes de, de, de ir a París, estivo en Florencia, estivo en Suiza tamén, como xa che comentara antes, eh, despois estivo en París. Eh, o de París, creo que ese viaxe realmente non existiu. Eu quixen introducilo na novela porque, bueno, para un artista Como él quería ser nos anos sé en que el quería ser artista, pois pues París era o centro, era a referencia, era a visita obrigada. Era a visita obrigada. E tamén como contrapunto, porque creo que si pasando primeiro por París gaña moito máis significado feito que despois de que quedarse en Camelle porque, bueno, estimo París, coñeceu París, sabía que era unha gran cidade, eh, él admiraba moitísimo a Van Gogh, Van Gogh estivara en París, todas as grandes vanguardas de, de, bueno, de, de, principios de século e de mediados de século viñan de París. Sin embargo, él rexeitou todo eso e buscou algo moito máis auténtico, algo que solamente atopou un camelle. Claro, porque naquela época ainda era difícil, pero Camellon estaba no mapa precisamente. No estaba no mapa, para nada. Eu supoño que ese mismo feito de que non estigase no mapa, que fose un un lugar tan tan afastado, tan perdido, tan casi casi virxinal, foi o que máis o seduziva e e creo que por eso se quedou aí. De todos os xeitos, cando Man Manfred chega a Camella, a súa imaxe ten pouco que ver coa que veríamos ao final da súa vida. El chega incluso con traxe e corbata. El chega con traxe e corbata. Eh, participa eh, da vida cos, cos veciños, acude aos, aos oficios religiosos domingos, eh, interactúa con todos, relacionase, é unha persona sociable, hasta que de repente un día as cousas cambian e convirtese no que todos, no que todos coñecen, no que todos, nesa imaxe que está na mente na memoria visual de todos. Uh -huh. Pero houve algún feito, algún acontecemento que se saiba que pudera producir esa crise personal nel para que decidise afastarse de todo, incluso da xente do pueblo, eh, vivir pois eso, a marxe da sociedade? Eu podo falar do motivo que reflectí na, na, na miña novela. Non sei hasta que punto ese foi o motivo real ou non. Eu creo que, que sempre tivo unha tendencia, sempre tive unha tendencia a, a, a marginalidade. E, bueno, um, houve unha historia de amor con a maestra da vila, unha historia unilateral pola súa parte, que non foi correspondida, e foi o detonante, foi o detonante para que el elixise un xeito de vida completamente distinto eh, o que a, a tantón coñecía e convertiuse pues, no que no que finalmente foi. El marchou a vivir, pois, eso, dunha casa máis ou menos normal no pueblo a unha Chabola, unha casa moi pequeniña preto do, do, mar, eh, pois é onde escribía, onde facía a súa obra, e el onxe do que a xente poida pensar, eh, Man era un home moi culto, tiña unha formación... Sí, era autodidacta, pero era un home tremendamente culto e estaba en contacto con todo o que aco acontecía no mundo. Eh. eh, eu creo que él sabía perfectamente o que facía eh, e, e, nese sentido non, non, non creo que podamos apuntar nada novo. Eh, era coñecedor do Lanar, eu creo que era consciente de que, de que facía Lanar, e, e, bueno, sí, que que, bueno, era autodidacta. A súa fonte de inspiración foi sempre a natureza, o entorno que rodeaba, porque, de feito, os materiais que empregaba eh, para facer a súa obra eran os que sacaba do mar directamente, aparte da pintura, claro. Sí, el... bueno, Langar basicamente consiste en eso, en facer arte, relacionarte coa terra e... Y... E, eu supoño que creo que en parte o fixo porque el no momento en que decidiu facer o cambio tan radical que fixo na súa vida eh, tamén decidiu cambiar a súa maneira de entender a arte e de facer arte e decidiu prescindir de lenzos, decidiu prescindir de... o sea, o arte como un objeto mercantilista eh, sacalo de todo ese circuito e ir relacionarse directamente coa terra, co mar, coas pedras, porque era un romántico nesse sentido. Nunca comercializou a súa obra? Non, eu creo que eh, bueno, durante o proceso de investigación creo que en algúns momentos intentou eh, bueno, enviou algúns das súas obras a a distintas galerías e museos, non o mellor coa intención de comercializalo, pero sí coa intención de exhibilo pero creo que foron cousas moi, moi puntuales e moi concretas. Uh -huh. E segun episodio que marcou a, a vida non só so personal, senón tamén eh, profesional de man, foi eh, ese capítulo que sinalaches ao principio da entrevista, o do Prestige, uh -huh. no 2002, non que ademais colaboraches como, como voluntario, que supuxo para man o feito de que todo ese alquitrán fosa parar a, a manchar directamente o seu traballo, o seu pequeno paraíso? Supuxo, para el foi o... foi empezar a súa derradeira viaxe. O sea, el a partir dai decidiu deixar de vivir. E morreu así, por, o sea, morreu por propia vontade. Eh, e foi un feito terrible porque el loitou toda a súa vida durante prácticamente 40 anos por sacar o museo adiante eh, o museo, o sea, tanto el como o museo sufriron eh, diversas agresións foi destruído en varias ocasións, el recuperouse de todo eso, pero xa chegado o momento do Prestige, eh, sentiuse completamente desbordado e, e entendeu que xa non tiña máis nada que facer, que non podía facer nada máis polo museo. E xa que dirías que foi a súa sentenza de morte, sí, prácticamente. Sí, sí, estou convencido que sí. Pero, o xa, simplemente pues, se quitou de en medio. Voluntariamente deixouse, deixou de vivir, despois de de moitos anos de vacío e de loita, pois de certos axentes por darlle valor a a obra de mango unha vez xa morto, parece que as cousas se encarrilan, que xa está en marcha ese ese museo, esas eh, pois eh, unidades didácticas nas escolas, unha escultura diante da casa da cultura, que a cousa marcha, como crees que, que viviría o Xemán se estivese vivo toda esa homenaxe que se lle está facendo post-mortem? Le o ben ou non tan ben? Pois pues a verdade é que me preguntei moitas veces durante o proceso de, de escritura da novela, cando souben, a, o sea, cando me enterei que existía a web, que existía o museo e todo eso tamén, porque hasta certo punto é un pouco inquietante, é, xa que él sempre quiso manterse a marxe, e bueno, o feito de que hoxe en día se esteña facendo todo esto carón da súa figura ou carón da súa, da súa obra, pois pues realmente non sei como interpretaría. Por un lado, me imagino que se sí, lle gustaría, porque no fondo a todos os artistas somos moi vaidosos e moi egocéntricos, e él creo que máis que ningún outro, e lle gustaría sentirse reconhecido. Por outro, mellor, pois non sei, a maneira en que se está facendo, non sei se sería atinada para ele. Uh -huh. Bueno, nunca gustou moito de de protagonismo nesse sentido, sobre todo en termos burocráticos, que supoño que creo que claro, se lle daba mal lidiar claro, con, con con claro, tanta con burocracia. Con todo eso coa canción e bueno, aí aí era un era un un ámbito no que no, no que non se sentía ben. Bueno, din que a súa obra é inclasificable dentro do punto de vista artístico, sexa como sexa, e o que din que como un xardín mariño de esculturas o único que hai no mundo, como tal, seguro que non hai outro, está o ben encardado e o gaia por moitos anos. Xerardo Quintía, o viaxeiro radical, moitas gracias para chegarnos a figura de man. Gracias a vos, un prazer. Se queren coñecer máis detalles sobre a vida e obra desta personaxe tan misteriosa como romántica, poden lelo nas páxinas de o viaxeiro radical. Nos marchamos, quedan agora como cada día con viaxeiro a nos voltamos mañá a esas das 9:05. Adeus.